benvidos a unha nova entrevista da revista Maso Salnés. Nesta ocasión conversamos con Bruno Padín Portela. Moitas gracias pola entrevista, Bruno. Doutor en Historia, escritor, autor de Entre o mar a terra, unha historia das xentes do Grove. Unha obra que percorre 2500 anos de vida na vila Meca e aspira a converterse a referencia para comprender a súa evolución. Bruno, para comenzar, cando crees que naceu a túa paixón pola historia? Bueno, en primeiro lugar, quero dar as grazas polo convite, por participar dunha revista que xa ten unha tradición de máis de 10 anos, e, bueno, para mí é un placer estar aquí e poder charlar contigo, así que, bueno, é un pouco difícil saber exactamente o momento no que pode surdir esa pasión pola historia, pero, bueno, supoño que moitas veces se di que na infancia e na adolescencia, pois, prodúcense algúns episodios que poden marcar por historias, libros, películas, que si poden marcar pois, o camiño que vas a tomar no futuro. E ademais, despois, penso que, pois, sí, sobre os 13, 14, 15 anos, daste conta das cousas que se cheran un pouco mellor e das que se cheran un pouco peor. Entón, en función desas condicións, pois vas escollendo un pouco o camiño. Ao final, mira, estamos aquí, vamos pola historia. A verdade é que a física e química, a matemáticas e tal, aí non me vía demasiado, o sea que, bueno, optamos por... Sabía que iba a ser de letras, pero non exactamente que especialidade. Moi ben. E como nace a idea de escribir Entre o mar e a terra e que supuso para ti o encargo de condensar 2500 anos de historia nun só volume? O encargo, vamos a ver, eu antes, o sea, eu son doutor en Historia, eu publiquei a miña tese de doutoramento nunha editorial de Madrid que se chama ACAL no ano 2019, que se titula La tradición en la historia de España, onde fago tamén un percorrido de máis de 2000 anos sobre a historia de España, na que estudo os principais episodios de traición, dende Numancia, Viriato, Sertorio, Don Carlos e Felipe II, é dicir, moitos episodios. E eu publico ese libro no 2019, como dicía, e presento no Grove. Bueno, ten bastante éxito, a verdade, presentamos aí no Concello na Sala dos Cunchas, bueno, tivo bastante visibilidade, e de aí a uns meses, pasa claro, foi previa a pandemia, de aí a uns meses chamame do Concello e propóñenme a idea de que, bueno, pues, querían facer algo relacionado coa historia do Grove, non tiñan demasiado claro aínda como enfocalo, pero, bueno, pensaban que podía ser a persoa para facelo. E nada, eu dixen que sí, porque, ademais, bueno, pues para min sería un orgullo, non, poder dedicarme a iso. O que pasa é que despois a pandemia chegou e freou o proxecto. Houve que esperar un pouco, retrasouse, e entre unha cousa e outra chegamos a este libro, non? Pero, bueno, a verdade é que foi unha responsabilidade moi grande porque eu aceptei, pero despois é un momento que dixen, bueno, a ver onde me metí, non? Para ver como... Pero, bueno, tiña o esquema máis ou menos claro e o que quería investigar e como quería plasmar, non? Que é o máis importante cando se emprende unha investigación, sobre todo unha investigación a tal longo prazo, quero dicir que abarcas tantos séculos. O que hai que ter claro é que o camiño que vas a tomar, o esquema, non saírte de aí, porque ao final é moi fácil bifurcarse por outros lados, perder un pouco o fío que te guía, non? Entón, nada, unha responsabilidade e un orgullo, a verdad, que pensaran en min para iso. Moi ben. No teu libro decides centrarte non en reis nin en grandes figuras, senón tamén na xente común. Por que era tan importante para ti contar a historia desde a perspectiva cotidiana? Bueno, en primeiro lugar, porque eu penso que a xente, sobre todo mellor os que non son especialistas, sempre estamos acostumados a entender a historia como unha sucesión de reis ou de papas ou de arzobispos ou do que sexa, non? E de feito, se nos centramos nas grandes biografías, pois son de xente coñecida, pois o rei Son Carlos publicou a fainada unha biografía, Churchill, quero dicir, Napoleón, a parte a maioría son homes, non? Todo hai que dicilo, porque, bueno, é innegable que ao longo da historia o poder estivo máis de que estivo. Entón, o que pasa é que a historia xa dende unhas décadas atrás está cambiando esta perspectiva, está abrindo a investigación ás mulleres, ás minorías, aos marxinais, é dicir, o abano ábrese moito máis. Eu penso que, ademais, no caso concreto do Grove, o único xeito de facelo, xa dende o punto de vista metodolóxico, era centrarse nas xentes, porque non ter un castelo, non ter un mosteiro ali durante moitos séculos,
é a principal fonte de documentación, porque as fontes religiosas son as principais. E ao non existir iso, pois eu penso que era a forma máis operativa, e ademais permitíanos outra cousa, que era ofrecer unha visión integral da economía, da sociedade, das costumes, dos hábitos, das crenzas, das tradicións, e penso que era pois, o obxectivo tamén. Moi ben. O Grove foi durante séculos unha illa. Como crees que condicionou esa xeografía, o modo de vida, a economía, mesmo as crenzas dos seus habitantes? Bueno, aí gostaría facer unha puntualización. Sí. Porque claro, os historiadores distinguímonos dos novelistas en que eu non podo dicir que Napoleón era sudafricano, que dicir, era francés, e sabemos quen foi, non? Entón, o historiador ten unha capacidade de imaginación limitada, e esa imaginación limitada a marcan os documentos e os restos arqueolóxicos, que é do que pode e do que non pode falar. Entón, eu truxen aquí 3 referencias para dicir, non? Por exemplo, sabemos que a illa, que o Grove era unha illa porque, por exemplo, o 6 de maio do 899, é dicir, o século IX, temos unha doazón na que se di literalmente Ínsula ao Cobre. Un século despois, o 30 de marzo de 1019, temos outra documentación que di Ínsula ao Gouve. O 9 de maio de 1138 temos outra que di Ínsula que Bocatur de o Grove, que en latín quere dicir ínsula que chamamos do Grove. Esa, a última, para non aburrir, o 28 de maio de 1248 temos outra de Ínsula de Grove. É dicir, estas cousas, ao final, nos inventamos. Temos unha documentación, temos un soporte documental que nos permite falar de que Grove era unha illa. Entón, bueno, máis alá disso, eu penso que, bueno, influiu de todos os puntos de vista, porque ao final o xeito no que te relacionas co medio non é mesmo que estés nunha illa a que estés no medio da meseta da Península Ibérica, por exemplo, non? A nivel de comunicacións, a nivel de aproveitamento dos recursos do mar, a nivel de relación, incluso de crenzas, de tradicións, como podremos ver máis adiante, seguramente. Entón, bueno, penso que é unha condición decisiva, ainda o vemos hoxe en día, é unha península, a lanzada sepáranos, o sea, únenos co mundo, pero, bueno, esa condición, incluso a nivel social, ou penso que tamén está presente, que sigue presente hoxe en día. Moi ben. Na antigüedade, analizas desde a época castresa ata a romanización, con especial atención en espacios como Adro Vello. Que nos revela ese enclave sobre a transformación económica e social da zoa? É moi importante porque, por exemplo, a nivel económico, pasamos dende a primeira época castrexa, que é unha economía de subsistencia na que se aproveitan os recursos que están máis preto do poboado, é dicir, ninguén se vai a pescar moi lonxe, ni nada polo estilo. Eso vai evolucionando, cando chegan os romanos, por exemplo, introducen as factorías de salga, a da Adrovello, precisamente, é unha das máis importantes do noroeste da Península Ibérica, e iso implica, por exemplo, pasar dunha economía de subsistencia a unha economía excedentaria na que xa se permite certa comercialización, certa mercado exterior, é dicir, non só cubres as necesidades da tua familia ou do teu poboado, non? Ademais, a nivel de comunicacións temos que ter en conta que ao longo da historia o habitual non era o transporte terrestre, era habitual, pero era moito máis caro. O máis eficiente, o máis barato, era o transporte marítimo. De feito, houve prehistoriadores e historiadores que analizaron o sobrecusto que tiña transportar, imaginémonos, unha mercadoría que fose, que sería un kilómetro por terra ou un kilómetro por mar. E a diferenza era brutal, era moito máis caro. E isto tamén nos leva a pensar se Galicia ou Grove neste caso poderíamos considerarlo como un sitio periférico ou non. Claro, depende con que o comparemos. Se nos comparamos actualmente, temos unha visión actual comparado con Madrid, podería ser, pero se nos trasladamos a 2000 ou a 2500 anos atrás, temos que ter en conta que o Grove estaba dentro de todos os circuitos comerciais e de navegación da antigüedade, estaba conectada con Portugal, estaba conectada coas illas británicas, estaba conectada coa Bretaña francesa, é dicir, e temos moita documentación e moitos restos que así, os restos romanos, fenicios, etc., que así acreditan. E ademais, a alimentación, tamén podemos coñecer un pouco máis sobre como era a vida das xentes do Grove. Sabemos que consumían mexillóns, lapas, vieiras, é dicir, era unha alimentación que aproveitaban o que tiñan máis a man,
pode parecer que pasaron moitos anos, é verdade que o pasaron, pero en certas cuestións, máis ou menos, a vida seguiu similar. E despois, outra cuestión tamén interesante das crenzas, porque en Adrovello, precisamente, documentáronse enterramentos con xente que, bueno, se enterraba con restos de cunchas de vieiras ou así, entón tamén nos pode indicar algo que teña que ver pois, con esas relacións co sobrenatural, co máis alá, é dicir, ao final está enterrándose con algo que forma parte da súa vida cotidiana tamén. Moi ben. O achado en 1985 da moeda do apóstolo Santiago marcou un antes e un despois para situar o Grove na ruta xacobea. Que significado histórico e simbólico ten este descubrimento? É moi importante, non? Non porque suceda no Grove, pero isto, en primeiro lugar, o que nos fala é da casualidade, porque o achado foi que unha estudante estaba cunha padarea, de repente, pois, colleu e veu que había algo aí. É dicir, a casualidade tamén, nestes casos, na arqueoloxía, pois tamén xoga o seu papel. E, ademais, é interesante porque é a primeira representación iconográfica que nos fala da translación do corpo do apóstolo. O apóstolo Santiago, no libro dos Feitos dos Apóstolos, nos din que no ano 44 despois de Cristo mátano. Herodes Agripa manda matar, cortarle a cabeza. Entón, despois, segundo os textos religiosos, pasaría dende a actual Xerusalén, máis ou menos, iría guiado pola man de Deus e navegaría polo Mediterráneo, subiría, costaría todo Portugal, e chegaría a Iria Flavia, Padrón, etc. Entón, bueno, pois, de feito, a cuestión de que apareza esa moeda en Adrovello é esencial porque ten moita importancia nas peregrinacións, é unha das máis antigas, porque é do reinado de Fernando II, que é a segunda metade do século XII, é dicir, nos fala de cuestión, aparte, bueno, aproveitando que o Pisuerga pasa por Valladolid, pues, tamén comento que fai 3 meses presentamos no Arcebispado de Santiago de Compostela un pequeno folleto que elaborei na que, bueno, o título era O Grove porta xacobea, non? Porque se temos en conta os textos religiosos, pois sería lóxico que costeara todo Portugal, entrase pola Ría da Arousa e, xirando á dereita, pois o primeiro sitio polo que pasase pois sería precisamente Adrovello, a Ponta do Castriño, etc. Sí. Perfecto. Dedicas unha parte importante á Idade Media no libro. Un período no que o Grove sufriu incursións vikingas e musulmás, mantivo vínculos co mosteiro de Armenteira. Como influíron estes factores na vida diaria da poboación? Bueno, influíron moitísimo e ademais hai que ter en conta que a Idade Media é un período moi extenso, son 1000 anos, entre o século V e o século XV, así a grandes trazos. Temos unha crónica que se chama Historia Compostelana que relata a vida de Xelmírez, que foi o primeiro arcebispo de Santiago de Compostela, e aí di que aos povos da costa da costa da Ría da Arousa, etc., durante 8 ou 9 meses ao ano era imposible que vivisen ali, porque a cantidade de asaltos, aparte os vikingos, claro, podemos telos idealizados por series e por películas, pero os vikingos aquí viñan a saquear, viñan a obter botíns, viñan a escravos, violar mulleres, etc. A ver, estas cuestións, naturalmente, non digo que este ben, pero digo que é o que sucedía. Entón, bueno, foi esencial, e iso condicionou dunha maneira ou doutra, de feito, vamos a ver que a partir do século XII, século XIII, vai haber como un resurdimento da costa, porque é normal que a xente non pudera habitar cerca, preto do mar, porque ao final estaban moi condicionados por esos ataques. E ademais, bueno, cambiando xa cara ao monasteiro da Armenteira, é moi interesante porque aí coñecemos temos moita documentación de xente que doou e vendeu terras ao mosteiro da Armenteira. E a xente pode decir, bueno, pois eso tampouco ten moito interese, pero sí que o ten porque o mosteiro da Armenteira convírtese nun gran terratenente no Grove, bueno, en Arousa en xeral, pero no Grove, non? Eu tamén trouxe aquí algunha referencia, así, porque a veces falamos das entes do Grove e de moitas non podemos decir os nomes, pero de algunhas sí. Son moi interesantes porque son de época medieval. Por exemplo, sabemos que o 7 de maio de 1203 unha persoa do Grove que se chama Juan Vicino doou unha heredade que tiña el, unha terra ao mosteiro de Armenteira. O
ou en 1249, o 1 de febreiro, María Pequena, unha muller que tamén doa ao Mosteiro de Armenteira unha terra que ten. E vendas tamén hai. Temos doutra muller que era Maior Martínez, que ademais era viúda, que vende en maio de 1240, e outra que é a Cenda Núñez de Abelaenda do 8 de xullo de 1250. É dicir, aquí vemos de novo que as mulleres pues, teñen un papel importante lonxe do que tradicionalmente se podía pensar, pero ademais é interesante a cuestión do Mosteiro de Armenteira porque a propiedade agrúpase, é dicir, se antes había 100 propietarios, se esos 50, se hai 50 ou 60 que venden o Mosteiro de Armenteira, a propiedade individual decae e ao final iso cambia non só na estrutura da terra, sino tamén nas relacións, no poder que pode ter a Igrexa neste caso, e ao final a posesión da terra está en menos mans. Na idade moderna afondas na estrutura familiar, as mulleres, no peso da pesca, a agricultura. Como era o día a día dun grovense nos séculos XVI, XVII ou XIX? Sí, bueno, aí, para o historiador, pues, a cousa empeza a cambiar un pouco a mellor porque tes máis documentación. En contra da Idade Media, que é un pouco máis difícil, aí sí que atopas máis información. En primeiro lugar, a nivel demográfico, en contra do que podemos pensar de que había familias super extensas de 15 membros ou 10 membros ou o que sea, eu tamén trouxen aquí algúns datos que penso que poden ser interesantes. En primeiro lugar, hai que dicir que o Grove o Salnés era os territorios máis densamente poboados de Galicia. Si na Coroa de Castela vemos que hai unha densidade por kilómetro cuadrado de 18 habitantes, en Galicia, a nivel xeral, hai 21, no Salnés e no Grove hai 90. É dicir, eso multiplica por moito, a decir. Iso tamén ten un problema, porque, claro, se imagínate, pois estamos aquí en Vilagarcía ou estamos no Grove, onde sexa, e a densidade de poboación é tan alta, os alimentos para que esa poboación poida comer van a ser máis limitados que se hai 20 persoas. Entón, iso ao final o que vai a provocar é que a migración sexa como unha válvula de escape para limitar en certa medida esas tensións sociais, porque non hai, por decirlo de alguma maneira, non hai comida para todos. Pero bueno, en canto aos habitantes por fogar, temos que en Cambados, a mediados do século XVIII, as familias tiñan 3,60 membros de media. En Carril, 3,8. No Grove, 4,2. En Meaño, 4,2 tamén. En Sanxenxo, 4,21. En Vilanova, 3,73. E en Vilagarcía, 4 membros. É dicir, non parecen familias moi extensas ao final. Poderíamos pensar que claro, que podría ser hoxe tranquilamente, pero bueno. E ademais, tamén temos datos curiosos, por exemplo, a idade a que casaban os homes e as mulleres, é máis ou menos a mesma. Podíamos pensar que casábamos 19 anos, pero non, casábamos 26 anos de media. É dicir, que parece unha idade que, bueno, a ver, non sei, os nosos pais o mellor seguramente casarían antes, non? E despois, aparte, hai outras cuestións que son moi interesantes dende o punto de vista social e das relacións sociais. Por exemplo, o 75% da xente que se casaba no Grove, a mediados do século XVIII, o facían con xente da súa mesma parroquia. Claro, e se non era da mesma parroquia, non iban moi longe a buscar, era na comarca da Ría da Arousa, é dicir, non se marchaban tampouco moi longe. E iso tamén nos fala das relacións, dos espazos de sociabilidade. Iso ten sentido tamén porque, ao final, os espazos de sociabilidade desa época, pois a igrexa, son os mercados, é dicir, non podemos pensar que había discotecas como hoxe en día, evidentemente, ni había redes sociais, ni había nada diso, e as formas de relacionarse eran diferentes. Aparte, se alguén iba a un mercado, por exemplo, era interesante porque se podía ver de que familia proviñas. Imagínate, vamos os dous, vemos a alguén e diste, bueno, pois ao xeito en que hai vestida, ao xeito en que se desenvolve, é dicir, tamén servía como unha especie de baremo social, por decirlo de alguma maneira, non? E iso, pois bueno, ao final, tamén é interesante outra cuestión que investiguei neste caso, que as segundas nupcias, é dicir, cando alguén se queda viúvo ou viúva, no caso dos homes, casan con a solteira, pero no caso das mulleres, casan con viúvo. É dicir, aí tamén hai unha distinción social que, bueno, pode chamar a atención. E ademais, bueno, hai outras cuestións. O que pasa é que a época moderna tamén é unha etapa extensa, son 300 anos aproximadamente, e hai outras cuestións, por exemplo,
Os Borbóns, cando chegan ao poder, instauran a matrícula de mar, é dicir, era o servizo obligatorio, o sea, todos os portos de mar estaban obligados a as persoas entre 18 e 60, 65 anos a servir no mar, como loitando, non? Nas guerras dos Borbóns. E se nos fixamos nas partidas das parroquiais, é dicir, nos censos parroquiais, vemos que os niveis de mortalidade máis elevados, por exemplo, do Grove, coinciden coas épocas nas que hai guerra. E iso, ao final, tamén foi unha cuestión pois, que condicionou moitos... Porque, ao final, se os homes marchan, a principal forza de traballo tamén se vai, é dicir, complica... Bueno, ten a outra parte que as mulleres teñen que asumir unha representación que asumiron de feito, non? Pero, bueno, a idade moderna, pois, eu penso que, eu diría que configura un Grove, pois, unha vila pesqueira, pasa desa idade media na que os ataques pois, fan que estén así un pouco entre medias a configurar unha vila mariñeira que é a orixe do que hoxe podemos ver. Sí, sí. Moi ben. Na época contemporánea falas da chegada dos cataláns no desenvolvemento da industria conserveira. Como redefiniron estes cambios a identidade económica do Grove? Bueno, sentaron as bases, eu penso que sentaron as bases do que hoxe temos tamén, non? Porque os cataláns chegan sobre a mediados do... Bueno, chegan en varias ondas de mediados do século XVIII e ao final o que fan é pois, modificar a estrutura sociopolítica incluso. Vin que en Bueu é moi chamativo que no século XIX a maioría dos alcaldes que hai son de orixe catalá, por exemplo. E podemos pensar que non ten importancia, pero ao final chegan con un poder, con capital maior, con poder adquisitivo moito maior, capacidade de investimento. Houbo resistencia por parte de algúns ilustrados galegos que se opoñían aos métodos novos que os cataláns introducían en contra dos tradicionais que se empregaban aquí. E ao final, pois, bueno, sí que houbo esas loitas, esas tensións, pero temos no Grove varios exemplos de almacéns de salgadura cataláns, é dicir, ao final, se na antigüedade falábamos de que se pasa dunha economía de subsistencia na época castreña a unha de máis excedentaria coa chegada dos romanos, neste caso penso que tamén poderíamos decir o mesmo, que hai unha evolución, por exemplo, os mariñeiros pasan a ser en moitos casos asalariados, é dicir, as condicións aí cambian. Ao final hai centros principais nos que, como as fábricas como as factorías de salgadura nos que se concentra esa produción para exportar, bueno, penso que tiveron un papel moi destacado e controvertido ao mesmo tempo. Perfecto. A emigración cara a América e Europa transformou profundamente a estrutura social e cultural do municipio. Que pegadas deixaron esas idas e voltas na identidade actual da vila? Bueno, a migración, penso que foi un dos factores máis decisivos da época contemporánea. Temos a fotografía esta que se fixo moi famosa, non? É un fillo aí chorando, que ao final relata tamén o drama que é a emigración, non? Pois supoño que a ninguén lle gustará deixar o seu lugar de orixe, pois bueno, a parte obrigada en moitas ocasións, porque as condicións materiais e económicas aquí pois son as que son. No caso do Grove, tivo moita influencia e ademais vémolo, por exemplo, no caso a principal rúa do Grove, ou unha das máis coñecidas, chamase 14, por exemplo, é a Rúa Castelao, antes era Rúa Augusto González Besada, pero, claro, podemos pensar por que se chama 14 ahora, pois porque houve moita xente do Grove que migrou aos Estados Unidos, a Nova York, situouse nos arredores na calle 14, e ao final, pois, precisamente nesas idas e venidas, nesas ir e volver, pois foi calando aí na poboación esa, bueno, pois, ao final a 14 era como a calle que tiña máis vida, non? Onde estaban os negocios, os bares, o cine, dicir, pois, bueno, se asociaba un pouco pois, con ese Nova York da xente que migraba. E, ademais, bueno, pois, a migración tivo outras repercusións, podemos decir, tan sinxelo como na morfoloxía urbana, por exemplo. No Grove apenas quedan casas de mariñeiros, foi sustituído por edificios de moitas plantas, de xente que retornaba con cartos, se podía levar a cabo ese tipo de
ese tipo de obras, non? Que, bueno, ao final sí que modifica un pouco esa morfoloxía urbana e, bueno, pois é unha forma de adaptarse aos tempos tamén. Non é unha cuestión que pasa exclusivamente no Grove, é unha cuestión que se pode extrapolar a outros povos da Galicia costeira, o sea que, sí. Moi ben. Xa para finalizar, despois desta intensa viaxe histórica que vai do século V antes de Cristo ao século XX, que lección principal crees que podemos extraer da historia do Grove e que mensaxe che gustaría transmitir aos lectores das revistas Más os Anes? Sí, pois en primeiro lugar, a min gustaríame dicir que, bueno, foi unha honra poder levar a cabo este traballo e que centrarnos nas persoas que non pasáramos libros de historia, que non teñen os seus nombres escritos ni letras de ouro, ni ningún tipo de letra, porque a maioría das súas vidas foron esquecidas e superviviron mentras os coñeceron as persoas que habitaban con eles, non? Entón, para min, recuperar esta tradición e tratar de ofrecer aos veciños do Grove e a todos aqueles que queiran asomarse a estas páxinas un relato, eu penso que completo, un relato sólido, de longa duración, de casi 2500 anos, pois, bueno, penso que a xente que se asome a esas páxinas, pois que sí que vai a poder identificarse moitas cuestións e que, máis alá de ser un libro sobre o Grove, é un libro que se pode estender a calquera municipio de Galicia, non? Porque trata temas como a emigración, como o papel das mulleres, como a economía, como a agricultura, a pesca. É dicir, hai toda unha serie de cuestións que mellor non unha persoa que vive en Foz pois non a trata, pero bueno, teñen moita relación ao final. E nada, animo aos lectores de ESMAS a que si queren que se mergulle nestas páxinas, e bueno, ou senón que descubran. A mí outra cousa que me chama moita atención é que ás veces aos maiores, pois como que non intentamos quitar todo o proveito que teñen, non? E cando unha persoa morre, ás veces non somos conscientes de que non só morre ela, sino que morre todo o que viu, todo o que sentiu, todo o que pois veo, sí, absolutamente todo, non? É un mundo que se perde, aparte da perda persoal evidente, é un mundo que se perde. Entón eu pois intentaría falar máis con eles e intentar pois coñecer o máximo posible desa sabiduría ancestral, porque ao final se vai de pais a fillos, vaise transmitindo, non? Perfecto. Pois moitas gracias, Bruno, por este tempo, estas palabras. E a todos vos, vémonos na seguinte entrevista das revistas Más os Anes.